Luís Seara será o candidato do BNG á alcaldía do Concello de Ourense nas eleccións municipais previstas para o 23 de maio de 2027. O actual concelleiro portavoz obtivo o respaldo unánime da militancia da organización para encabezar a candidatura. Logo de iniciar o proceso interno hai algunhas semanas para a elección do candidato ou candidata, a militancia do BNG ratificaba a proposta encabezada por Seara. Desde a formación nacionalista destacan a súa traxectoria como un dos seus mellores avais. Luís Seara presentouse por primeira vez nas eleccións municipais de 2019, logo de que a formación nacionalista quedara fora da corporación municipal en 2015 e con el de candidato o BNG conquería dúas actas, a súa propia e a de Ruth Reza. Repetiu en 2023 e os resultados dobraron os anteriores. Ademais de Luís e Ruth, incorporáronse ao grupo municipal Xosé Manuel Puga e Erea Blanco e os nacionalistas quedaron a menos de 200 votos da quinta acta. De cara ás eleccións de 2027, o BNG agarda incrementar o seu número de concelleiros e concelleiras e, polo tanto, o número de votos, aspirando a acadar a alcaldía e gobernar a cidade.